Yo estou aquí para introducir o acto, para agradecer moi sinceramente a nome do Grupo de Base da Coruña os dous grupos que van a interviros, non se rende de Trapallada, pola súa presenza gratuita aquí. Hai moitas formas de expresar a solidariedade coa nosa organización, polos procesos represivos que padecemos. Unha delas é, como non, viros aquí de forma totalmente gratuita e desinteresada por parte de ambos grupos, as quais agradecemos o xesto, sinceramente. E tamén pola vosa parte, porque non se sabedes por que estades aquí, supoño que para veros cacar, para escoitaros, pero estades pagando 4 euros de entrada para recaudar os fundos necesarios para facer frente a un proceso judicial que comezou hai 8 anos, en maio de 2005, cando militantes da nosa organización na Coruña procuraron deitar abaixo a estatua de Millán Astray na Praza das Atochas. Non o conseguiron, só lle cortaron unha perna. O que si conseguiron foi verse sometidos a un proceso represivo que ainda está acabando hoxe. 8 anos depois temos que facer frente ao pagamento de máis de 2.000 euros en multas que pretendemos facer frente co pagamento das nosas entradas. O diñeiro destinarase integralmente a que estes compañeros e compañeras podan custear as multas, algún deles estamos aquí. E, sen outro particular, lembramos que hai moitas formas de colaborar, de ser solidarios e solidarias coa esquerda independentista. Unha delas, a mellor, por suposto, é organizarse e lutar, que é algo que espero que a xente máis nova que estades aquí teñades en conta. E, sen outro particular, agradecendo a vosa presenza, espero que pasedes unha boa noite, que non estaban nestes tempos tan jodidos, divertirse un pouco, para empezar con No Surrender. Moitas gracias.